Hoy visitamos la editorial Galaxia, la empresa editorial con más significado histórico de cuantas existen en Galicia. Entre sus fundadores se encuentran personajes tan importantes para su literatura como Ramón Otero Pedrallo, Francisco Fernández del Riego, Ramón Piñeiro y Xaime Isla Couto. El objetivo del proyecto era recuperar para la lengua gallega su significación histórica y su valor cultural. Y desde entonces, en sus 68 años de existencia, Galaxia ha editado alrededor de 2.000 volúmenes, tanto de origen gallego como traducidos de otras lenguas. Pero dejemos que sea Francisco Castro, su director general, quien nos cuente un poquito más. La editorial Galaxia es un proyecto cultural de país que nace, ¿no?, en 1950. Non nace con idea, os que afundan, os primeiros accionistas non teñen a idea de facerse ricos con este tipo de actividade económica, vamos a chamar, ¿no?, sino que é unha actividade cultural de resistencia nun contexto político do franquismo terriblemente agresivo contra a lingua galega e contra a cultura galega e os valores do galeguismo. Dirixir a Editorial Galaxia, aparte de coordinar un grupo humano moi amplo de xentes, xestionar un catálogo histórico pois enorme, máis de 2.000 títulos vivos neste momento, e proxectar o futuro, é sobre todo un exercicio de responsabilidade fronte ao país, fronte á historia. Junto a Francisco se encuentra un equipo de personas para el cual solo tiene buenas palabras. É unha plantilla moi, moi dinámica, moi creativa, e sobre todo unha das miñas sortes é que teño que coordinar a un grupo de compañeiras e compañeiros que están sentimental e emocionalmente moi vencellados coa idea da Editorial Galaxia. Todos ellos se enfrentan a diario a graves obstáculos. En Galicia temos dous problemas, no, temos moitos, pero sobre este asunto hai dous moi claros. O primeiro, que somos unha das zonas de España, do Estado español, onde menos se lee. Iso é así, onde menos libros se mercan, non? Entón, é un primeiro dato objetivo. Isto vale para o galego, para o castelán e para calquera outra lingua. Pero logo somos, non lle pasa aos cataláns e non lle pasa aos vascos, somos a única, vamos a usar a terminoloxía oficial, comunidade autónoma de España con lingua propia que perde falantes. Recentemente publicouse un informe o diagnóstico da cultura galega, que fixo o Consello da Cultura Galega, que é absolutamente demoledor, pero demoledor. A nivel de consumo cultural, a nivel de interese dos galegos e das galegas pola cultura e logo a cuestión lingüística. Non son capaz de entender como os responsables políticos galegos da lingua ou da industria ou do medio ambiente ou do que sexa, calquera que teña responsabilidades políticas neste país, pode dormir con tranquilidade sabendo que o elemento máis valioso que temos, o único que nos distingue do resto, que é unha lingua nosa, se está perdendo. A pesar de sus esfuerzos diarios, los problemas no se acaban. O feito de que haxa traducións non quere decir que se llame en galego, non? Desde o ano 50, que se funda a editorial, tense moi claro nesta casa que é crucial traer aos grandes clásicos e aos autores contemporáneos doutras linguas tamén o galego. Nese sentido, pois, no noso catálogo está pois, dende o Ulises de Joyce a todo Harry Potter, que foi salindo ao mesmo tempo que saía noutras linguas, a Paul Auster, a Haruki Murakami, bueno, grandes clásicos contemporáneos, están tamén en lingua galega. Nos todos os anos publicamos unha boa cantidade de traduccións, con moitísimas dificultades, porque coa excusa da crise económica, as axudas á traducción minguaron enormemente. Nos demandamos da administración conciencia de que teñen que ocuparse tamén de favorecernos ou axudarnos ás traduccións. Traducir un libro é moi caro. Realmente poñer alguén a traballar durante un ano na traducción literaria dun libro, non é meter no Google Translator e xa sae, non, a traducción literaria é un exercicio moi complicado e moi costoso, ademais, non? Entón, estamos tendo problemas, Galaxia e todas as editorias galegas, para as traduccións, pois porque, entre outras cosas, os recursos económicos se nos están negando. E en cuanto á lei Mordaza, Francisco Castro tamén tiene unha firme opinión. É intolerable que no século XXI exista unha barreira de liberdade de expresión tan brutal como esa lei, e logo o secuestro de libros o de Fariña, de Nacho Carretero ou calquera outro que veña no futuro, pareceme intolerable. Non é defendible nunha democracia no século XXI
E é unha traxedia para a industria editorial, é unha traxedia, porque eu como editor vou ter que estar pensando se o que publico pode ser secuestrado. Eu terei que asumir a responsabilidade civil de editar un ensaio que calquera escribe donde se afirman unha sarta enorme de mentiras. Bueno, vos vou responder penalmente. Claro que sí, como editor, como un xornal se publica un artigo onde se difama a non sei quen ou se dá unha noticia falsa a mantenta, sabendo que se está facendo dano. Eso sí é lóxico, pero que por un chigo no Twitter eu pueda terminar máis anos encarcelado pois de la manada non parece defendible no século XXI. Y es precisamente en este siglo cuando la tecnología avanza más que nunca, y con ella, Galaxia. Na nosa página web, editorialgalaxia.gal, hai unha pestana que se titulamos e-book, e aí pues, se poden descargarse a unha cantidade enorme de libros en formato electrónico. De momento non conseguimos algo que me gustaría facer como director, que é sair o mesmo día en papel e en formato electrónico. Pero isto conecta con as minhas respostas antes. Depende do mercado. O libro electrónico é unha moi boa noticia que nos permite ler en máis soportes que o papel, pero o papel goza de moi boa saúde. E o que creo que é unha falacia é contrapoñer unha cousa ou outra. Eu vexo cine en Netflix, vou ao cine. Vexo no meu computador programas de televisión a carta, pero tamén vexo a televisión. Eu creo que estamos nunha fermosa época de pluripantallas, de moitas opcións, e isto afecta tamén a literatura, pero afecta para ben. Que eu poida ler nunha páxina web literaria relatos non fai a miña experiencia lectora peor ou de menor calidade que de ler o libro. En absoluto, nin polo feito estar en papel ten que ter necesariamente máis calidade que algúns textos que se fan na rede. Imos, os poucos, imos facendo, pero neste momento a lingua galega, xa non só Galaxia, xa non outras editoriais compañeiras, creo que entre todos damos unha moi boa oferta tamén en libro digital. Eu vivo con optimismo toda esta época. E plantealo en plan un se vai comer o outro e non entender a historia, porque nunca sucede.